tell the truth, they never lie. Which one is more human? There's a thought, now you decide. Compassion in the jungle, compassion in your hands. Would you like to make a run for it? Would you like to take my hand? Yeah. 'Cause I want to live like animal, careless and free. Like animal, I want to live. I want to run through the jungle, the wind in my hair and the sand.
struck and right. I heard a dark voice beside of me, and I looked round in a state of fright. I saw four faces, one mad, a brother from the gutter. They looked me up and down a bit and turned to each other. I say I don't like cricket. Oh no, I love it.
Que curioso, porque pasoume unha cousa mentras miraba o vídeo. Non sei se vos pasaría o que me pasou a min tamén. Todos os sitios que aparecen grabados neste vídeo coñezos perfectamente, o de Pontareas. O que pasa que vistos a través dunha pantalla ou neste caso a través deste proxector parecen como diferentes, non? Como distintos, grandiosos. Entón é cando penso, será que cando estamos neses lugares non nos paramos a disfrutar, a observar, a cheiralos, a saborealos, e non nos damos conta, por tanto, da grandeza que temos no noso territorio? Porque, ben como di o vídeo, no xeo destino Condado para Danta hai moito por ver. Natureza, paisaxe, gastronomía, aventura, ocio, cultura, devoción, festas, termalismo. E se me apuras, dende os nosos miradoiros, podemos flotar no ceo e mirar as estrelas. Moi boas tardes, dona Nava Castro Domínguez, directora da Axencia de Turismo de Galicia, don José Antonio Lorenzo, alcalde de Mondariz Balneario, don Moisés Blanco Paradelo, subdirector de Relacións dos Grupos de Desenvolvemento Rural Agader da Consellería do Medio Rural da Xunta de Galicia, don Juan Pablo Castillo, presidente da Asociación de Desenvolvemento Rural do Condado para Danta, alcaldesas, alcaldes, empresarias e empresarios, a todos e a todos os que estades esta tarde aquí presentes, moi boas tardes e benvidos á segunda gala de calidade turística do Condado para Danta. Hoxe entregaránse o distintivo SICTED a 20 empresas do total de 46 que compoñen actualmente o destino SICTED Condado para Danta. Este distintivo é o recoñecemento da calidade, do esforzo, do bo facer de empresas e servizos que fan do Condado para Danta un destino de calidade, un turismo de calidade. Non me canso de presumir da miña terra, do seu patrimonio, das súas naturezas, festas, a gastronomía, pero tamén podemos presumir de que temos un concello que dispón de 3 manantiais de augas mineromedicinais declaradas de interese público no ano 1874, creo que non me confundo. Concello visitado por milleiros de turistas durante séculos e que hoxe temos a sorte de estar aquí celebrando esta segunda gala de calidade turística do Condado para Danta. Temos connosco o seu alcalde, o alcalde de Mondariz Balneario, don José Antonio Lorenzo, que por favor pido que suba ao escenario. Forte aplauso para él. Buenas tardes. Decía Emilia Pardo Bazán que Mondariz cura los estragos del pensamiento y los males de la civilización. Castelar la llamaba la Compostela del enfermo. Don Ramón Otero decía que Mondariz era unha vila de debate sosegado. E eu como alcalde digo sempre que para ser feliz hai que venir al balneario de Mondariz. Pois estamos consiguiendo ese objetivo. Hoy precisamente veño de Carballino, de un congreso termal, e tamén enseñé ali que nos deron o premio ao mellor balneario de Europa. Das 38 cidades históricas termales europeas somos un número 1. E iso, pois, pos galegos, pos da comarca nosa, pois, é importante e é bo para todos, non? E, bueno, pois se conseguiu que entre un empresario extraordinario e o povo conseguimos que isto hoxe sea un exemplo termal non só en Galicia, sino tamén en Europa. Por lo tanto, hai que seguir potenciando a comarca do Condado para todos e pois demostrar que os galegos desta comarca somos capaces de facer as cousas. Por lo tanto, quero agradecer a presencia de todos vostedes aquí, os meus amigos alcaldes da comarca, e dicir o que dixen antes. De vez en cuando hai que vir aquí, tomar agua de Mondariz para ser feliz. Moitas gracias. Moitísimas grazas ao alcalde de Mondariz Balneario, don José Antonio Lorenzo. O destino SICTED no Condado para Danta é xestionado dende o ano 2020 polo Grupo de Desenvolvemento Rural do Condado para Danta. Hoxe temos connosco o seu presidente. Damos paso a don Juan Pablo Castillo.
Boas tardes, directora da Axencia de Turismo de Galicia, subdirector de Relacións cos Grupos de Desenvolvemento Rural da Consellería de Medio Rural, alcaldesas, alcaldes. Boa tarde a todos e a todas. En nome do GDR Condado Paradanta, benvidos e benvidas á segunda gala Destino SICTEC Condado Paradanta. O GDR, Grupo de Desenvolvemento Rural, desde hai xa ben tempo ven traballando con actores locais, tanto públicos como privados, no deseño de estrategias que dean resposta ás necesidades do noso territorio de actuación. Un territorio que está formado polas comarcas do Condado da Paradanta e polo Concello de Salceda de Caselas. O principal obxectivo desta asociación, a través dun convenio asinado coa Axencia Galega de Desenvolvemento Rural da Consellería de Medio Rural da Xunta de Galicia, é xestionar fondos europeos a través do programa LEADER Galicia 2014-2020. O LEADER é un programa de axudas destinado a empresas e emprendedores que queiran pôr en marcha, modernizar ou ampliar o seu negocio. Tamén está dirixido a entidades privadas e públicas e o resto da poboación que necesiten axudas europeas e, ademais, é unha ferramenta de dinamización e valorización dos recursos e dos actores locais. No actual programa, a modo de exemplo, 2014-2020, o LEADER trouxo para o noso territorio máis de 3 millóns de euros para financiar eses proxectos. Unha parte importante dese orzamento foi destinado á posta en marcha de proxectos relacionados co sector turístico. Concretamente, foron 10 os proxectos de aloxamento rural que se subvencionaron neste período de programación e que xeraron 20 empregos na comarca e axudaron a consolidar 25 postos de traballo. Por outra banda, 8 foron as iniciativas de comunidades de montes que se subvencionaron para a posta en valor de recursos turísticos do territorio. E 2 as iniciativas públicas, modernización do Centro de Interpretación do Viño e da Lamprea de Arbo, e valorización turística e mellora de accesibilidade nos petroglifos da Coutada en Taboesa. Un total de 1.600.000 euros que o programa LEADER destinou para proxectos relacionados co turismo. Agradecendo a presencia neste acto, quero aproveitar que temos con nós o subdirector de Relacións cos GDRs, Moisés Blanco, para trasladarlle públicamente que a xunta directiva que teño a honra de presidir, e creo que podo falar en nome de todas as alcaldías que están hoxe aquí presentes, consideramos que o éxito do LEADER nos territorios rurais e concretamente no Condado Paradanta está máis que demostrado. Referente ao actual programa, desde o GDR comprometemos todos os fondos que foron destinados ao noso territorio e o grado de execución dos mesmos foi moi elevado. Todo isto fixo e fai que o noso tecido empresarial e social, a través do LEADER, obtivera apoio económico para sacar adiante os seus proxectos. A GADER sabe perfectamente que nos grupos de desenvolvemento rural ten uns aliados perfectos para implantar as estrategias nos nosos territorios. Estamos nunha época de transición co seguinte período de programación e agora mesmo dende o Ministerio e próximamente dende a Consellería estáse a elaborar o Plan de Desenvolvemento Rural para ese período de programación. Estou seguro que desde a GADER e por extensión desde a Consellería o LEADER terá un peso importante, o que merece, no Plan de Desenvolvemento Rural galego. O LEADER é garantía de éxito, de compromiso e de apoio ao rural. E xa centrándonos no que nos atinxe hoxe, aquí estamos outra vez, no balneario de Mondariz, en Mondariz Balneario, para volver a recoñecer o esforzo e a calidade que as empresas e servicios do noso territorio dan a quen nos visita. Un servicio óptimo e de calidade. Nesta ocasión, 20 son as empresas e servicios que van a recibir a distinción deste selo de calidade. 11 farano por primeira vez e 9 son os que renovan o distintivo. Para ir rematando, quero anunciarvos que desde o GDR e en extensión desde as alcaldías estamos a preparar unha candidatura para presentarnos a actual convocatoria de plans de sostibilidade de destinos turísticos. Unha convocatoria que está enfocada á enogastronomía, en na que o Condado Paradanta
temos moito que dicir. Xa por último, en nome do GDR, agradecer á directora da Axencia de Turismo de Galicia que no seu momento confiase nos GDRs para a xestión dos seus destinos e tamén agradecer a colaboración que sempre ten mostrado co GDR Condado para Danta a través de diferentes convenios de colaboración. Agardemos que poidamos fortalecer esa relación coa obtención de máis fondos para o noso territorio. Gracias a todos e a todas e principalmente ás empresas e servicios distinguidos. Moitísimas grazas ao presidente do GDR Condado para Danta, don Juan Pablo Castillo. Outra das funcións, quizáis unha das máis importantes que desenvolve o GDR, é a xestión do programa Líder Galicia a través dun convenio de colaboración coa Axencia de Desenvolvemento Rural, AGADER, pertencente á Consellería do Medio Rural. Pedimos que suba ao escenario don Moisés Blanco Paradelo, subdirector de Relacións cos Grupos de Desenvolvemento Rural, AGADER, da Consellería do Medio Rural da Xunta de Galicia. Moitas grazas. Moi boas tardes a todos e a todas. Antes de comezar, pois quero saudar cariñosamente o alcalde desta fermosa vila, decir que habrá que vir entón aquí para seguir sendo feliz, ou no seu caso para ser todavía máis feliz, pero tamén saudar os alcaldes e alcaldesas que integran o territorio do GDR e a directora querida Nava Castro, directora de Turismo de Galicia. E, como non, a todos vos que sodes os protagonistas deste evento que hoxe vamos a celebrar aquí. Un evento que é a segunda gala, polo tanto, cando algo chega a súa segunda edición é porque a primeira foi un éxito e, polo tanto, quedouse con ganas de repetir e o que temos que seguir facendo seguro que é camiñar de cara á consolidación. Bueno, o presidente do GDR púxome xa moitos deberes, xa me dixo casi de todo, dixo el moitos datos, eu tratarei de engadir algún dato máis deste GDR que é o que ten a segunda menor extensión dos GDR de Galicia, con 710 km cuadrados, e o que menos ten é tamén un GDR veciño, que é o de Salnés Ullaumio, con 564 km. É integrado por 10 concellos e actúa directamente sobre 51.661 habitantes. O éxito está máis que demostrado. No ano pasado vimos de celebrar 30 anos desde que a Comisión Europea decidira asignar parte dos seus fondos con un obxectivo moi claro, que era dinamizar e revitalizar o medio rural. E para elo ideouse este programa novedoso cunha metodoloxía de abaixo arriba, onde os protagonistas precisamente era a sociedade que estaba residindo nesas zonas máis locais, que debían organizarse en grupos de desenvolvemento local, en grupos de acción local, con colectivos tanto públicos como privados, institucións, que ademais tiñan que aprobar a súa propia estrategia, polo tanto, eles tiñan que definir cales son os seus obxectivos e as súas prioridades e, en función deso, establecer pois un baremo, unha metodoloxía de moito éxito que, desde logo, permitiu que no que vamos de período pois aprobáranse 1.495 proxectos en Galicia, cunha axuda pública de 71,5 millóns de euros, consolidando 3.265 postos de traballo e creando 933 novos postos de traballo. De todos os orzamentos que dixo o presidente do GDR, deses 48 proxectos que se aprobaron neste GDR en todo o período, decir que dos proxectos productivos, que son preto de 2 millóns de euros o que se destinou, o 57,8% foron para proxectos de desenvolvemento turístico, ben para aloxamentos ou restauración, etc. O sea, ten un peso moi importante como esas actividades complementarias das que coñecíamos tradicionais, tanto en da agricultura como gandería ou forestal no medio rural. Este é un GDR que, desde logo, ten un peso moi importante o turismo.
Decir que no conxunto dos 24 GDRs que se espallan por toda Galicia aprobáronse 180 proxectos turísticos mobilizando preto de 50 millóns de euros e cunha axuda pública de 21 millóns de euros. En canto a número do total, quizá decir que o representan o 12% igual non é moito, pero se vamos ao orzamento estamos dicindo que supoñen o 30% do orzamento. Por lo tanto, eso demostra que son proxectos ambiciosos, importantes e desde logo que persiguen unha maior calidade en cuanto a instalacións e actividades turísticas. Indo xa ao noso GDR, pois esos 10 proxectos, como dixo o presidente, é o importante tamén decir que é o primeiro GDR da provincia en investimento a proxectos turísticos, o sea que hai que decirlo, o primeiro GDR da provincia e o terceiro GDR de toda Galicia que adica máis investimento a proxectos turísticos. Tamén quero destacar unha labor moi importante que realiza este GDR en canto a proxectos de animación. Tamén é dos que máis proxectos presenta de toda Galicia, con 37 proxectos de animación. Hoxe, este é un evento que tamén vai con cargo a proxectos de animación e tamén colabora en un proxecto de cooperación actualmente que coordina o GDR Limia Arnoia para valorizar proxectos no monte. En definitiva, eu quero rematar por felicitar novamente a todos os galardonados de seguir traballando en calidade, deso sabe moito Nava Castro, seguramente nos poderá ilustrar do que é a calidade no turismo e desde logo pola parte que nos toca desde Agader moi contentos co traballo que está facendo o GDR e sen dúbida nos estamos convencidos e por eso vai haber unha continuidade tanto no programa líder como no apoio aos grupos porque sabemos que sodes os axentes fundamentais no medio rural, que coñecedes perfectamente o vosso territorio e sodes un referente tanto para aquelas institucións ou para aquelas persoas que queren invertir, porque todos sabemos que os GDR fan moito máis que investir e apoiar o programa líder. Mais nada, moitas gracias. Moitas grazas. Don Moisés Branco Paradelo, subdirector de Relacións cos Grupos de Desenvolvemento Rural Agader. Estamos en ano xacobeo. Galicia acollerá a milleiros de turistas, polo que agora, máis que nunca, é imprescindible ter un cuidado exquisito con eles, para que non solamente queden enamorados da nosa terra, senón tamén dos nosos servicios, dos servicios que lles ofrecemos. Hoxe acompáñanos a directora da Axencia de Turismo de Galicia, Nava Castro Domínguez, por favor. Moi boas tardes a todos e a todas e, en primeiro lugar, agradecer e saudar o anfitrión desta gala, ao alcalde de Mondariz Balneario, a José Antonio, así como presidente do GDR, e tamén alcalde de Covelo, e demais alcaldes, alcaldesas, concelleiros e concelleiras, así como todos os que estades aquí tamén acompañándonos nesta entrega de diplomas, pero tamén, un agarimoso saúdo a Cristina Maró, que é veciña do Concello de Ponteareas, veciña nosa do Condado Paradanta, e que tamén ela nos axuda a posicionarnos turísticamente, a seguir falando do noso destino, do Condado Paradanta, e, por suposto, a seguir facendo gala da calidade. Con respecto á calidade, para mí sí que me chea de orgullo estar aquí na miña zona e, sobre todo, ver como dende hai pouco tempo, en colaboración cos GDRs, decidimos poñer esa figura que se chama as comarcas turísticas, que a denominamos xeodestinos, que o máximo posible sexa coincidente precisamente cos GDRs para ter esas políticas de desenvolvemento que o que queren chegar ao público final, ao propio territorio e, como dicía Moisés, que quen mellor que coñecen o territorio os propios alcaldes, alcaldesas e sobre todo os veciños do territorio para poder trasladar e dunha maneira conxunta, sabendo que vos traballades moitísimo o plan de desenvolvemento local con iniciativas onde unha parte bastante importante é relacionada coa actividade turística, unha das actividades económicas por excelencia no noso territorio, en Galicia, na nosa comunidade autónoma,
pois, lóxicamente, tiñamos que coordinarnos. E por iso teño que agradecer, ademais do esforzo do propio GDR e da aposta que facedes tanto os alcaldes como as alcaldesas, pero sobre todo pois o sector privado de apostar por esa calidade, que eles tomaran a batuta de, pois, en aqueles territorios que exclusivamente hai anos escoitaba pois as Rías Baixas, como o Patronato de Rías Baixas, como se fora o único destino SICTED, pois que grazas á vosa colaboración xa contamos con 11 destinos SICTED en Galicia, destinos que grazas á labor dos GDRs en colaboración con todos vos polo compromiso pola calidade turística, pois xa contamos aquí o ano pasado con 37 pois distincións, este ano xa con 10 máis e que suman, bueno, pois eses 46 distintivos e selos que o que queren decir é que seguimos comprometidos coa calidade turística. Para nós é importantísimo, sobre todo pois nun territorio como este, Moisés, eu creo que o que comentaba o presidente do GDR é certo, aquí mellor que en ningún sitio, non, pois unha zona de interior onde pois prácticamente estábamos a carón do turismo, excepto Mondariz Balneario, por suposto, porque é unha cuna termal, pero sí que o resto pois vivíamos o mellor a espaldas dese turismo, pois que grazas a esta traballo conxunto e de colaboración e de coordinación, pois eu creo que xa estamos chegando a vernos como un destino turístico e un destino que complementa perfectamente pois a todo o entorno das Rías Baixas, non? Temos claros exemplos e eu creo que xa pois o que nos comentaba o presidente deses proxectos que se puxeron en marcha gracias aos fondos LEADER con fondos europeos, non? Pois sí que fomos capaces de sacar adiante esas iniciativas. Pero imos estar atentos tamén con eses plans extraordinarios, eses plans de sostenibilidade turística en destino, que o que queren agora é seguir traballando, pero pois no que nos caracteriza, como pode ser a enogastronomía e máis adiante tamén con ese termalismo, non? Como vilas termais coa que contamos aquí neste corazón, pero sabemos que en Salvaterra tamén se está traballando, e por suposto tamén vai a ser outra oportunidade a maiores para seguir resultando beneficiarios deses plans de sostenibilidade turística. Xa sodes beneficiarios de unha maneira indirecta que presentou a Deputación de Pontevedra, pero non vos directamente como xeo destino ou como GDR, pero espero que agora, pois, con ese traballo cara á enogastronomía, sexa quen de seguir desenvolvemento turísticamente a nosa zona e, por suposto, despois xa para rematar, pois, con ese guiño ao termalismo, que é un complemento perfecto, pois, para un destino que está moi próximo a unha gran cidade como é Vigo, que, ademais, que é receptivo deses cruceiros que non deixan de ser pois os posibles prescriptores porque baixan un día pero poden achegarse a todo o condado para Danta e que no futuro poden ser turistas da nosa zona se somos capaces de conquistalos. Ou sexa que por mi parte darlle a enhoraboa a todos os que van a recoller pois este distintivo, decir que para nós a calidade é importantísimo, de feito, se damos unha vista atrás dende o ano 93, somos recoñecidos e coñecidos como Galicia Calidade e se marchamos ou queremos seguir pois tendo moi presente que sexa a bandeira do noso destino e, por suposto, recordar, efectivamente, por aquí non pasa o Camiño de Santiago, non pasa, pero pasa preto. Pero sí que estamos nese ano santo que todos os concellos de Galicia queremos celebrar e todos os veciños e as veciñas de Galicia pois tamén queremos estar sumándonos a decir que Galicia é unha terra acolledora, unha terra hospitalaria, foi terra de migrantes, pero agora sabe seguir estando con eses brazos abertos para a toda aquela persoa que se achegue ata aquí, ata Galicia e aquí en concreto a Condado para Danta, pois que saiban que somos hospitalarios, anfitriones e que despois cando chegan ás súas casas que falen ben de nós, dicindo que hai un destino de calidade e un destino onde un dos concellos que, si queres ser feliz, pois só tes que achegarte
a Mondariz. Mais nada, moitísimas gracias. Enhoraboa. Moitísimas grazas, dona Nava Castro Domínguez, directora da Axencia de Turismo de Galicia. Hoxe é un día no que eu tamén vou presumir. Vou presumir pois, da nosa terra, como levo facendo toda a tarde, da nosa gastronomía, dos nosos viños e tamén, que iso me toca a min, dos nosos artistas. Porque aquí no Condado para Tanta temos moitos. En este caso, os artistas son da miña casa, de Ponteareas. Ponteareas, terra de músicos. Esta tarde temos connosco a Edgar Cuerdo, a guitarra e a voz, e a Xoel González, a percusión e coros, que xuntos forman dous tipos. Un dúo musical especializado en amenizar todo tipo de eventos, cun amplísimo repertorio que inclúe temas clásicos e contemporáneos tanto nacionais como internacionais. Seguramente que estades desexando escoitalos e deixo-vos con eles. Dous tipos. Forte aplauso. Moi boas tardes. Si el frío rompe la noche, descarcha. El cielo hará crecer la herida más sabia, más sabia. Si te encuentras frente al silencio, pronto te darás cuenta de todo, de todo. Y quizá hayas andado el camino ya. Cuando mires atrás, si estás atrapado en las sombras, aguarda, aguarda. Del lodo de las flores más altas, más altas. Si van contra los muros las aguas de la grieta, de la duda, más sabia. Si estás encallado en la arena mientras los cañones avanzan, pronto te darás cuenta. Y quizá hayas andado el camino ya. Cuando mires atrás, si estás atrapado en las sombras, aguarda, aguarda. Del lodo que te las flores más altas, más altas. Estás atrapado en las sombras, avanza, avanza. Pronto te darás cuenta de todo, de nada. Muchas gracias. Estaba tan encantada coa música que xa non quería subir. Estaba esperando a ver se tocan outra. Moitísimas grazas, Edgar e Xoel. Non vos vaiades moi lonxe porque volveremos a escoltarvos. Como dicía ao principio da presentación, estamos
en ano Xacobeo. E, non é por nada, pero estamos na mellor comunidade autónoma de España, vou a decilo. A parte, como somos todos galegos, non pasa nada. En Galicia. Tamén, ao ser ano Xacobeo, chegarán, como os decía antes, milleiros e milleiros de turistas desexosos de disfrutar de todo o bo que temos para ofrecerlles. Moitos vendrán, seguramente, a disfrutar das praias. Que, a ver, que en Galicia non soamente temos praias, que sí, que as temos as mellores, sí, pero tamén temos o mellor turismo rural. Porque non me digades que no Condado de Paradanta non temos unhas praias fluviais que enamoran, como son a Freixa en Ponteareas, a de Luneda na Cañiza, a de Porto Maior nas Neves, a de Maceira en Covelo, a do Val en Mondariz, a de Arbo, a de Mondariz Balneario, a fervenza do Pozo do Inferno en Crecente, os muiños do río Landres en Salceda de Caselas e tamén esas maravillosas rutas polo río Miño en Salvaterra de Miño, Miño destino navegable, o sea, temos de todo. Casi a quen lle fai falta a praia. Entre a naturaleza, entre todo o que nos regalou, tamén ese maravilloso traballo que están levando a cabo os empresarios e empresarias do sector turístico, hosteleiro, vitivinícola, o visitante vai chegar e vai quererse quedar para sempre, porque grazas a vos, a todos vos, os que atendedes ao turista, o acompañades, o guiades, disfrutan dunha experiencia única e quedan namorados do noso territorio e queren voltar sempre. Así que, polo tanto, moitísimas grazas a todos vos. Non nos cansaremos de dar as gracias. Este aplauso é para todos vos. Hoxe faremos a entrega dos distintivos SICTED a 20 empresas e servicios municipais que fan do Condado de Paradanta un destino de calidade. 11 empresas e servicios son de nova adhesión que se adheriron ao destino SICTED o ano pasado e que reciben a distinción hoxe por primeira vez. E 9 son empresas e servicios xa distinguidos anteriormente, pero o ano pasado renovaron o ciclo. Así que, damas e cabaleiros, damos paso á entrega de distintivos SICTED. Pedimos, por favor, que suba ao escenario para acompañar as alcaldías na entrega destas distincións a dona Nava Castro Domínguez, por favor. Nos quedamos no medio. E comezamos coa Cañiza. Pedimos tamén que suba ao escenario o alcalde da Cañiza, don Luis Antonio Gómez Piña. E o distintivo SICTED do Concello da Cañiza é para Finca Briaví. Entrega o premio ao alcalde da Cañiza, don Luis Antonio Gómez Piña. Para foto, por favor. No medio e unha foto, grazas. Forte aplauso para Finca Briaví. E o seguinte Concello de Salceda de Caselas, e pedimos, por favor, que suba ao escenario a súa alcaldesa, dona Verónica Tourón Domínguez, para facer entrega dese distintivo. E o distintivo SICTED é para Pazo Pegullal. Entrega o premio á alcaldesa de Salceda de Caselas, dona Verónica Tourón Domínguez. Forte aplauso para Pazo Pegullal. Seguimos ahora co Concello de Ponteareas. Pedimos, por favor, que suba ao escenario a alcaldesa dona Cristina Fernández Dávila. E
E os distintivos sí que son para a Casa da Triga. Entrega o premio á alcaldesa de Ponteareas, dona Cristina Fernández Dávila. Moitas grazas á Casa da Triga. E o seguinte galardonado é Galician Brew SL. Fortísimo aplauso. Forte aplauso, moitísimas gracias, Galician Brew SL. E seguimos, Restaurante Casa Rivero. Moitísimas grazas. Forte aplauso ao Restaurante Casa Rivero. E o seguinte galardonado é a Costine. Forte aplauso. Moitas grazas. Forte aplauso a Costine. E o seguinte premio para a Xanela Gastronómica. Forte aplauso para a Xanela Gastronómica. Grazas á alcaldesa de Ponteareas, dona Cristina Fernández Dávila, a directora de Turismo de Galicia. Tamén douchas grazas porque vamos a facer un pequeno parón porque son moitas emocións. Eu creo que precisamos outra vez escoitar un pouco de música da man destes maravillosos músicos que son dous tipos. Un fortísimo aplauso para eles. Grazas. Desde la estrella polar nos fundimos junto a mis instintos, vértices que van a ti. En tu clima tropical ya no queda ni un rincón perdido. Deja de mirarme así. Si me vienes suplicando una razón, encendido en nuestra habitación como un faro por si vuelas lejos. He marcado mis costados con tu voz. He sentido fuerte la explosión. Solo soy cuando me meto dentro. He perdido la cabeza y no soy yo. Estoy fuera
las astillas desnublando el cielo. Muerde hasta dejarme así. Si me vienes suplicando una razón, no me vengas suplicando una razón. He encendido nuestra habitación como un faro por si vuelas lejos. He marcado mis costados con tu voz. He sentido fuerte la explosión. Solo soy cuando me meto dentro. He perdido la cabeza y no soy yo. Estoy fuera de control. Estoy fuera de control. He encendido nuestra habitación como un faro por si vuelas lejos. He marcado mis costados con tu voz. He sentido fuerte la explosión. Solo soy cuando me meto dentro. He perdido la cabeza y no soy yo. Estoy fuera de control. Muchas gracias. Agua de Mondariz, ¿eh? Qué bien que en mis pupilas siga entrando luz del sol. Qué bien que en mi cerebro se produzcan intercambios de información. Que a tiempo te pusiste en medio. Qué bien. Qué bien que con mis dedos note el frío y tu calor. Qué bien que por mis nervios corran impulsos que me cuentan que estás en mi habitación. Que no te has ido y que te tengo cerca. No sería lo mismo imaginarte que poder estudiarte con detalle. Usaré cada segundo que pase para poner a prueba nuestras capacidades corporales. Solo quedará sin probar un sentido el del ridículo por sentirnos libres y vivos. Genial, qué astuto, qué indecente, qué maravillosamente oportuno. El soplo de viento que ha unido atrevido tu olor con el mío.
qué manera de perder las formas y qué forma de perder las maneras. Ya nada importa, el mundo ya se acaba, no quedará nada. Disfrutemos de la última cena. Sería lo mismo imaginarte que poder estudiarte con detalle. Usaré cada segundo que pase para poner a prueba nuestras capacidades corporales. Solo quedará sin probar un sentido, el del ridículo por sentirnos libres y vivos. Solo quedará sin probar un sentido, el del ridículo por sentirnos libres y vivos. Muchas gracias. Muchísimas grazas a Edgar e a Xoel. Grazas. E nada, seguimos con esta entrega de distintivos. Pedimos, por favor, que volva a subir ao escenario a dona Nava Castro. Por favor, forte aplauso. Directora de Turismo de Galicia. E o seguinte concello, o Concello de Arbo. Pedimos que suba tamén ao escenario o alcalde de Arbo, don Horacio Gil Expósito. E o distintivo SICTED é para Bodegas As Laxas. Forte aplauso. Entrega o distintivo o alcalde de Arbo, don Horacio Gil Expósito. Forte aplauso para Bodegas As Laxas. Parabéns. Moitas grazas ao alcalde, don Horacio Gil Expósito. Seguimos co Concello das Neves. Pedimos que suba ao escenario o alcalde das Neves, don Xosé Manuel Rodríguez Méndez. E os distintivos SICTED son para Casa Uma. Entrega o distintivo ao alcalde das Neves, don Xosé Manuel Rodríguez Méndez. Forte aplauso. E o seguinte distintivo é para Señorío de Rubiós. Moitas grazas e parabén para a señoría de Rubiós e moitas gracias ao alcalde das Neves, a do Xosé Manuel Rodríguez Méndez. Seguimos co Concello de Mondariz. Pedimos, por favor, que suba ao escenario o alcalde de Mondariz, don Xosé Emilio Barros Bello. E os distintivos SICTED son para Restaurante O Castelo. Entrega o premio
o distintivo, perdón, o alcalde don Xosé Emilio Barrios Bello. Forte aplauso. Parabéns, Restaurante O Castelo. E o seguinte distintivo SICTED é para Celtic Ways. Forte aplauso e parabéns para Celtic Ways e moitas grazas ao alcalde de Mondariz, don Xosé Emilio Barros Bello. E seguimos co Concello de Salvaterra de Miño e pedimos que por favor suba ao escenario a súa alcaldesa, dona Marta Valcárcel Gómez. Forte aplauso para ela. E os distintivos SICTED son para Salvaturismo Galicia. Entrega o premio á alcaldesa de Salvaterra de Miño, dona Marta Valcárcel Gómez. Forte aplauso para Salvaturismo de Galicia. E o seguinte distintivo SICTED é para o Museo da Ciencia do Viño. Moitas grazas, Museo da Ciencia do Viño en Salvaterra de Miño. E o seguinte distintivo é para Bodega María Bargiela. Creo que este era para Bodega María Bargiela e tamén temos para Casa María Bargiela, creo que non hai ningún representante, polo tanto pasamos co seguinte que é Bodegas Laval. Entrego o distintivo á alcaldesa de Salvaterra de Miño, dona Marta Valcárcel Gómez. Un forte aplauso tamén para Bodegas Laval. Moitísimas grazas, alcaldesa de Salvaterra de Miño, Marta Valcárcel, e tamén a dona Nava Castro, directora da Axencia de Turismo de Galicia. Vamos a facer un pequeno respiro tamén, porque sabemos que no Condado para Danta temos todos os factores para que os turistas se enamoren do noso territorio e podan disfrutar de tanto da nosa gastronomía, dos nosos paisaxes, do noso viño, pero tamén do deporte ao aire libre. Por iso, no Condado para Danta temos unha fantástica rede de sendeiros pola que percorrer e descubrir a maxia do noso territorio. Deixámosvos con este vídeo que é unha pequeniña parte do que vos podedes atopar se facedes senderismo por o Condado para Danta. Grazas.
E despois de descubrir esta pequena maxia do noso territorio, seguimos coa entrega de distintivos. Neste caso, seguimos co Concello de Covelo e pedimos, por favor, outra vez que dona Nava Castro suba ao escenario. Vamos a facerche que hoxe fagas moito deporte, Nava. E tamén pedimos que suba ao escenario o alcalde de Covelo, don Juan Pablo Castillo, e tamén o subdirector de Relacións cos Grupos de Desenvolvemento Rural de Agadir, don Moisés Blanco Paradelo. E os distintivos SICTED son para Hotel La Rectoral. Entrega o premio don Moisés Blanco Paradelo, o subdirector de Relacións cos Grupos de Desenvolvemento Rural de Agadir. Forte aplauso e moitísimas grazas ao Hotel La Rectoral. E o seguinte distintivo é para Quinta do Souto. Entrega o premio o alcalde de Covelo, don Juan Pablo Castillo Amigo. Moitísimas grazas. E parabén, Quinta do Souso. E grazas tamén e despedimos ao alcalde de Covelo, don Juan Pablo Castillo Amigo, e ao subdirector de Relacións cos Grupos de Desenvolvemento Rural do Agadir, don Moisés Blanco Paradelo. E por último, o noso anfitrión, o Concello de Mondariz Balneario, que pedimos que por favor suba ao escenario o alcalde de Mondariz Balneario, don José Antonio Lorenzo Rodríguez. O distintivo SICTED e para a Oficina Municipal de Turismo de Mondariz Balneario. Entrega o premio o alcalde de Mondariz Balneario, dona Nava Castro Domínguez, directora da Axencia de Turismo de Galicia. Moitísimas grazas. E ahora sí despedimos a dona Nava Castro Domínguez e tamén o alcalde de Mondariz Balneario, don José Antonio Lorenzo Rodríguez. Moitas grazas. Pode baixar. Damas e cabaleiros, isto xa foi moita emoción. Eu creo que precisamos volver a escoitar un poquinho de música para tranquilizarnos e tamén para dixerir todas estas entregas de distintivos SICTED. Damos un fortísimo aplauso para os nosos músicos, os nosos artistas, que son dous tipos que van a interpretar dous temas: El mundo tras el cristal de La Guardia e Miña terra galega de Siniestro Total. Moitas grazas. Cartas en el cajón y ninguna es de amor. Nunca un príncipe azul por tu vida pasó. Ves las horas marchar frente al televisor. El teléfono está dormido en algún rincón. Y es el disco que da vueltas sin descansar. Y esa música que no
palmeñas podéis dar, ¿eh? Sabes que algo va mal y no quieres hablar. Te conformas con ver el mundo tras el cristal. Y es el disco que da vueltas sin descansar. Y esa música que no podrás olvidar, no podrás olvidar. ¿Cómo es? Y háblame de tu oscura habitación, de tus noches sin dormir, de tu calor. Llámame, que a tu lado yo estaré. No me preguntes quién soy, pues no lo sé. Y háblame de tu oscura habitación, de tus noches sin dormir, de tu calor. Llámame, que a tu lado yo estaré. No me preguntes quién soy, pues no lo sé. Pues no lo sé. Muchas gracias. Bueno, ahora seguir aplaudindo 2 segundillos máis, que va a cantar unha peza aquí o meu compañeiro Xoel. A unha illa do Caribe eu tiven que emigrar. Fui traballar de camareiro lonxe, lonxe do meu lar. Invádeme a morriña, a dor de Breogán. Cando soa a muñeira, o choro empeza a brotar, a brotar. Miña terra galega, donde o ceo é sempre gris. Miña terra galega, que duro estar lonxe de ti, lonxe de ti, sei. Donde se queixan os pinos e se escoitan alalás, donde a choiva é arte e Deus botouse a descansar. As zanfollas do Figueira, os cafianos do Jaján, a Liga Armada Galega e o Pazo de Meirás, de Meirás. Miña terra galega, donde o ceo é sempre gris. Miña terra galega, que duro estar lonxe de ti. Vamos a última. Miña terra galega, donde o ceo é sempre gris. Miña terra galega, que duro estar lonxe de ti, lonxe de ti, sei. Muchas gracias. Gracias. Moitísimas grazas, Edgar e Xoel, dous tipos, un placer enorme tervos aquí e disfrutarvos. Graciñas, sempre, grazas. Damas e cabaleiros,
Xa casi chegamos ao final e como estamos agradecendo, quero agradecer a todas as empresas que formades parte do SITGET Condado Paradanta, porque grazas a vos somos mellores. Acompañámonos ahora unha proxección de todas estas empresas que son a Pampla, Bodega Torgo, Casa Vilamide, Eido da Fonte, Finca Briaví, Serando Torgo. No Concello de Arbo, Bodega As Laxas, Bodega Marqués de Bizoja, Centro de Interpretación Arabo. No Concello das Neves, Casa Calviño, Casa Uma, Hotel de Natureza Nande, Punto de Información Turística, Restaurante O Frenazo, Señorío de Rubiós, Cooperativa Condado Paradanta. No Concello de Covelo, Campín de Maceira, Hotel La Rectoral, Lugar dos Devas, Quinta do Souto. No Concello de Mondariz, a Cantaruxa, Maruxa, Celtic Ways, Restaurante O Castelo. No Concello de Covelo, Camping Maceira, Hotel La Rectoral, Lugar dos Devas, Quinta do Souto. No Concello de Mondariz, Balneario, Oficina de Turismo, Regato de Beldice, Gastro Group, Simoneta & Co, en compañía. No Concello de Pontareas, Casa da Triga, Coastine, a Xanela Gastronómica, Adega Rubén, Vide Travel Brand, a Casa Urcela, Casa do Cribeiro, Citea, Confitería Ancla, Galicia Briu, Museo Municipal, Punto de Información Turística, Restaurante Casa Ribeiro. No Concello de Salceda de Caselas, Adega Corisca e Pazo Pegullal. No Concello de Salvaterra de Miño, Bodega María Bargiela, Bodegas Laval, Casa María Bargiela, Museo da Ciencia do Viño e Salvaturismo Galicia. Moitísimas grazas a todos e parabéns a todas esas empresas. Pedimos a todas as empresas e servizos que recibiron hoxe o seu distintivo e os representantes das administracións e tamén se hai algunha empresa presente que non recibirá hoxe o distintivo desta volta, pero por a súa distinción, pero por favor que suban ao escenario para unha foto de grupo. Aquelas empresas hoxe distinguidas, as que xa foron e están hoxe aquí presentes, e as administracións, por favor que suban todos ao escenario. Grazas. Que tal estamos? But I would rather wallow in the rain than moods that seem so potlucky. Well, I'm cruising El Paseo,